falar. Digo que pensa. Esto tense que solucionar, joder. Dios sí. Supoño que se convocamos esta rolda de prensa, o primeiro que deberemos de facer será informar os medios de comunicación da proposta que o mediador fai chegar as dúas partes esta noite, máis ben esta mañá, porque, bueno, creo que a nos obriga primeiro facer pública cal esa proposta e despois comunicar tamén aos medios de comunicación cales foron as decisións adotadas nesta asamblea na tarde de hoxe. Decir que a proposta co mediador traslada as dúas partes e que non se valoraron en ningún momento na mesa de negociación, sino que adquirimos as dúas partes o compromiso de valoralas nas próximas horas, nos acabamos de facer nesta asamblea, é a seguinte: un convenio con vixencia a 3 anos, 2014-2016. Unhos incrementos salariais que serían para cada un dos anos do 60% do IPC real do ano anterior, é dicir, o 14, o 60% do ano 13, o 15, o 60% do 14, e no 16, o 60% do IPC do ano 15. A maiores diso, se propón que a plantilla perciba no primeiro ano 100 euros lineais sin consolidar en tabuas, no segundo ano 150 euros lineais sin consolidar en tabuas, e no terceiro 200 euros lineais sin consolidar en tabuas. Ao remate da vixencia dese convenio, por tanto, 1 de xaneiro do ano 2017, consolidar en tabuas 450 euros, que é a cuantía percibida durante estes 3 anos anteriores e que non foron consolidadas durante a vixencia do convenio. A proposta contempla que a cobertura de vacantes para o personal con contratos precarios, con contratos de 13 horas a semana e traballando só os sábados, domingos e festivos, só poidan cubrir o 50% das vacantes que se xeneren por a plantilla da semana, ben por xubilación, situacións similares, só o 50%. Si ben é certo que o criterio por primeira vez se contempla o proposto por esta parte, que sea orde de antigüedade estrita. Non se contempla tampouco nada en relación a modificar a xornada de luns a domingos para ese personal, para ese colectivo que ten a xornada de luz a domingo cando o resto da plantilla o ten de luz a sábado. O único que contén a proposta é que a empresa se compromete a estudar a posibilidade, nada máis. Por tanto, eso é nada de nada. O que é máis grave é que esta proposta mantén unha sanción ao comité de folga de 40 días de sanción. Falta moi grave e 40 días. É certo que se retiran as sancións aos 78 traballadores da plantilla, como non podía ser do outro xeito, porque o comité de folga non iba a permitir que ningún solo traballador do Urbaser tivera unha sanción motivada por esta folga. Esta proposta, que se acaba de valorar na Asamblea, foi rechazada por unanimidade da plantilla. É importante resaltar iso. É importante por unha razón, porque a empresa leva 40 días contaminando con informacións falsas aos ciudadanos de Lugo, primeiro, intentando romper a unidade do comité de folga, segundo, facendo manifestacións de que o comité de folga da bandazos e que non hai unanimidade, para que vexa cal é a unanimidade, é unanimidade do comité de folga e, o máis importante, unanimidade da plantilla. Unha vez adotada esa decisión, este comité de folga non amostra máis das que veu amosando durante todos estes días de loita, foi buscar unha alternativa á proposta que temos encima da mesa e que non vale para firmar o convenio. Nin para firmar o convenio, nin para desbloquear o conflito, porque o conflito é moito máis que o convenio colectivo nestes intres. Entón, se fixo unha proposta intermedia que combina a parte social do que propuxo o último mediador, non o último, o anterior, Benigno Sánchez, mantendo toda a parte social que propoñía Benigno e modificando nos, en parte, a proposta económica que fixo esta mañá Demetrio. Concretamente, e así a grandes rasgos, para que se coñeza a proposta que esta parte vai a trasladar ao Consello Galego unha vez rematada esta Asamblea.
Vixencia a 3 anos, IPC real para cada ano, aceptando as cuantías que propón Demetrio, 100, 150, 200, consolidables os 450 a 1 de xaneiro de 2017, 100% das vacantes para o personal de fin de semana. É inexplicable que sigan torpedeando ese mecanismo de cobertura de vacantes para un personal que leva moitos anos acreditando as súas funcións e o seu bon traballo, traballando só os fines de semana, e que cando hai vacantes, Urbaser sirve de porta de entrada aos enchufes a nivel político. Entón, pensamos que é irrenunciable e ten que ser o 100% das vacantes. Tamén a xornada de lunes a sábado, e o que é máis importante, e porque esta asamblea non nos faculta tampouco para outra cousa, fora sancións ao comité de folga. E iso é irrenunciable para esta parte. Con todo eso, trasladaremos ao Consello Galego e veremos o que pasa de aquí en diante. Dende logo, unha vez máis, esta parte volveu a amosar a súa intención de darlle unha salida negociada a este conflito. Outros, a pesar de que xa lles costa moito sentarse, cando se sentan, son para manter posicións de máximos, non retirando as sancións ao comité de folga, e aínda o que é peor é intentando valerse de un recoñecemento de faltas moi graves por parte do comité de folga para que teñan a posibilidad de defenderse a nivel xudicial e a nivel administrativo. Eso este comité de folga e esta plantilla non lle vai a permitir, e por tanto, o único que agardamos é responsabilidade por ambas partes, a nosa creo que está amosada coa decisión que acaba de tomar a plantilla, responsabilidade para buscar un acordo canto máis cedo que tarde se posible, pero en todo caso teño que salientar en este momento o maior valor desta loita é todos os homes e mulleres que dende o día 9 do mes de xuño están defendendo a dignidade desta plantilla e están defendendo os seus dereitos absolutamente lexítimos, eso sin lugar a dúbida, absolutamente lexítimos. E por tanto non imos a permitir que a dirección de Urbaser, por moi poderosa que sea a nivel económico, lle poña o pé no pescozo a ningún traballador e a ninguna traballadora do Urbaser.